A Pobra do Caramiñal acollerá o 14 de xuño unha nova andaina solidaria organizada pola Asociación Española contra o Cancro. Os fondos irán destinados á investigación da enfermidade e ao apoio a pacientes. A Praza Alcalde Segundo Durán será o punto de saída dunha nova edición de A Pobra do Caramiñal en marcha contra o cancro, unha andaina solidaria organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Esta iniciativa representa, máis que unha actividade de lecer, unha mostra de compromiso e da solidaridade do apoio colectivo ás persoas que padecen esta enfermidade e ás súas familias. A cita será o 14 de xuño a partir das 10 da mañá e contará con 2 percorridos, un de 11 km pensado para persoas habituadas a camiñar e outro de 6, máis accesible para familias, nenos e nenas ou participantes que prefiran unha ruta máis curta. É unha andaina que consta de 11 km, pero tamén ten unha andaina pequena que de 6 km para a xente que non pode facer toda a andaina. É accesible a todo o mundo, é un recorrido circular sinxelo de facer. O obxectivo desta actividade é mobilizar a veciñanza e mostrar apoio ás persoas con cancro e ás súas familias, ao tempo que se recadan fondos para continuar impulsando a investigación oncolóxica e os servizos gratuitos da asociación. Con estas iniciativas, desde a asociación queremos que toda a poboación teña oportunidade de apoiar as persoas que están enfermas de cancro e as súas familias, que moitas delas participan na andaina. Entón, con estas iniciativas, o recaudado chega, na provincia da Coruña, o ano pasado chegou a 2.600 persoas. Con isto vai para a investigación e tamén para os recursos gratuitos que ten a asociación. O prezo da inscripción é de 5 euros para adultos e 3 para menores de 12 anos e poden realizarse en diferentes establecementos colaboradores da Pobra e tamén a través da internet. A xornada contará ademais con actividades complementarias. Antes da saída haberá unha actuación do alumnado de Boa Vibra Academia e ao remate da andaina desenvolveránse actividades infantís e unha sesión musical solidaria a cargo do DJ Jalaico. Durante todo o día vai haber actividades na praza. Antes de comenzar a andaina vai estar a Academia de Marcos Outeiral, Boa Vibra Academia. E despois da andaina vai estar o DJ Jalaico, que os dous veñen de maneira solidaria. E despois o doutor Gonzalo López Castro, o da Clínica Dental, subvenciona unha actividade infantil que son pintacaras. Dende o Concello destacan o apoio que brindan a este tipo de iniciativas, á vez que animan a veciñanza a participar neste evento solidario. Pola nosa parte, dende o Concello, apoiamos en aspectos como a loxística, a promoción e axudamos tamén para o bo desenvolvemento da proba co apoio da Policía Local e de Protección Civil. Queremos animar a toda a veciñanza a que se inscriba, porque xa que cada paso que se dá nesta andaina supón unha mostra de apoio e de esperanza para moitas persoas. Só na provincia da Coruña, a Asociación Española contra o Cancro acompañou o pasado ano a máis de 2.600 persoas a través de servizos psicolóxicos, sociais e terapéuticos totalmente gratuitos.